traballando no mar, por exemplo, que non se dá solucións de ningún tipo, e políticas tamén máis activas para traballar contra a estacionalidade. E antes, aínda que eso, por eso digo que máis que falar dos turistas, o que penso é que temos que centrarnos en falar dos residentes. No Valmiñor todo ano temos que dar servicios de calidade á población residente. Si conseguimos eso, tamén podremos dar esos servicios a poboación fluctuante, non? E esa perspectiva dos residentes está tamén en función da expansión de Vigo hacia aquí, aquel proxecto fabuloso e maravilloso de Palacios, non? Que planeou un Vigo ideal e maravilloso que teríamos si fose adiante aquel proxecto, que era estenderse hasta Bayona pola costa. Aí tamén entra entón a expansión de Vigo hacia aquí e a concentración da gran cidade do futuro que... Sin duda, claro. Eu sempre digo que un dos grandes atractivos que temos no Valmiñor é que seguimos ofertando unas condicións naturais estupendas, magníficas, de paisaxe, de clima e tal, e que ademais somos capaces de dar servicios á altura dese cidadano urbano. O sea, a esa cercanía que temos de Vigo é unha saída estupenda que nos temos que ofertar o visitante e o residente no Valmiñor, por dúas razóns: unha por dar ese servicio e outra tamén porque partimos dunha condición que nos é moi favorable, é que vivir en Vigo é moi incómodo, é que Vigo é unha das cidades, penso que é a cidade pola dimensión que ten, donde se vive peor en España. Creo que non digo nada extraordinario. Unha cidade con 300.000 habitantes, bueno, pues non ten servicios de ningún tipo, nin infraestructura cultural, nin museística, nin parques, nin paseos, e, bueno, as mesmas rúas e tal. Bueno, é unha cidade incómoda e que non ten trazas de mellorar. Entón, bueno, pues vivir no Valmiñor, pois é o natural. Eso explica, é o inteligente, diríamos. Eso explica a xente que ven de Vigo, que vive anos en Vigo e se establece no Valmiñor. Claro. Unha vez conocido a zona, non? Hai unha tendencia que está dando en outras partes, non? Por exemplo, en Madrid, na Sierra, xente que tiña na Sierra pois a segunda residencia, como moita xente de Vigo ten no Valmiñor, e que debido ás dificultades de desplazamento nos momentos pendulares que se chama polas mañás e polas tardes, que eso ocasiona nestes momentos un retorno á cidade dunha parte da xente. Hai ese perigo aquí se non temos unha forma de comunicarnos directamente. Sí, eso produce, efectivamente, produciuse en Madrid, pero penso que o fenómeno cara a esta radio é imparable, non? E por situacións familiares, normalmente, cando os fillos empezan a sair da casa con 18 anos, os 20, que necesitan salir cos amigos, ir á discoteca ou, en fin, pasalo ben, pois evidentemente a oferta do Valmiñor ou calqueira zona residencial, mesmo as de Madrid, pois non teñen esa oferta. Entón hai uns anos críticos aí que bueno, que as familias, os pais e os fillos pois o levan como poden, non? En algúns casos hai que vivir o retorno a gran cidade, pero eso tamén ten volta outra vez, pasados eses anos críticos. Eu, na parte negativa podría ser, pero tamén observo como activo, como parte positiva, que moita da xente que ven o Valmiñor, e comentábamos antes fora da antena, que ven porque quere, non? Ven, opta por vivir no Valmiñor. E en este tipo de xente que ven, pois hai xente profesorado de universidades, xente de clase media, xente con má sensibilidade hacia a natureza, xente da cultura, etc. Eu creo que tú pensas que isto pode ser, que hai que saber encauzalo para sacar o rendimento de todo ese fluxo de ideas e de actividade. Sí, que estamos nun momento crítico, nun punto de inflexión, non? O que xa non vamos a ser nunca é o que fomos, o que foi o Valmiñor, eso xa non ten volta atrás, non? Nunca vamos a ser pois, nin un pobo mariñeiro, nin un pobo que vai vivir do rural, nin que tampouco vai vivir da construción en Vigo ou da industria do automóvil. Isto xa é outra cousa, é imparable. O que pasa é que ainda hai frenos, trabas naturais e outros non tan naturais, casi forzados, bueno, que retrasan o proceso, pero penso que é un proceso imparável. Todo eso que hai que empezar a pôr en práctica ou a adiantar no tempo aquelas decisións que sabemos que temos que tomar. Todo o que teña que ver co cuidado da natureza, da paisaxe, das augas do mar, dos ríos, infraestructuras educativas, infraestructuras sanitarias, corpo de bombeiros, en fin, son cuestións que temos que afrontar aquí, non? E esquecer un pouco o tema de depender para moitas destas cousas de Vigo.
E como empresario e como presidente da CEBA, ti consideras que as administracións locais están colaborando e participando activamente ou todo activamente? As administracións locais refirimos aos concellos do Valmiñor en esta evolución que se pretende do Valmiñor pois hacia esta situación case que ideal, ou polo menos que podría ser moito máis ideal do que é neste momento. Hombre, estos tempos donde as ideoloxías pues, xa un pouco desvirtuáronse, penso que se mantén unha cuestión, non? Que é un certo espírito utópico. Eu son dos que pensan que no Valmiñor sobran os concellos. Eu son dos convencidos de que no Valmiñor, con un concello único, mantendo unha certa personalidade local e tal, para que, bueno, de todos os sitios, estaríamos... Eu teño comentado esta idea en algún sitio e casi salgo por pernas. Casi salgo por pernas. Sí, pero bueno. Pero a cuestión, aparte que eu creo que ten unha razón de ser económica, clarísima, e política, porque a vida política no Valmiñor que tan, eu creo que poucas bisbarras de Galicia hai con unha vida política tan, non sei como chamar, convulsa, extraña, extravagante, cara, non? E está moi originada en un excesivo parroquialismo, non? Sí. Incluso as candidaturas municipais fanse para cubrir parroquias, non? Falta a perspectiva do conxunto. Eu creo que se existise un concello do Valmiñor único, aparte por razóns económicas, rompería unha dinámica extraña que é o parroquialismo exagerado. Eu penso precisamente que na política local donde mellor se ve este punto de inflexión, do que antes falaba, no? E que estamos a vivir. O político ten que vivir dos votos do día a día, non? Entón é un home que tampouco se compromete máis alá de conseguir o voto do veciño da parroquia de tal, non? Vive o instante. E aquí o que estamos a falar é de un salto adiante de carácter estratégico. Sí. Entón, bueno, precisamente estas tensións se producen e van en aumento na medida en que o que está a xurdir tamén vai apretando. O que pasa é que aínda non ten manifestación política. Se ves os perfis dos políticos dos tres concellos, bueno, pues representan un pouco, decir a sociedade bella non é xusto, creo que se me entenda, representan a sociedade tradicional. E claro, na política pois confluyen as tensións sociais dunha, non vou dicir a maioría, pero sí dunha mitade de población, precisamente a que pode ter maior renta, a que está máis cualificada, non ten representación política, pero fala. E claro, na medida que fala e articula o seu discurso e ademais todo o mundo detecta que eso é o presente e vai ser o futuro, bueno, pues crea tensión. E iso é o que se traslada pues, a todas estas movidas, pintoresquismos e cousas que temos na política local, penso eu. Bueno, eu, retomando así o tema que comentábamos do turismo, eu estuve durante bastante tempo no Levante e había un tema que preocupaba moitísimo o empresariado e era a falta de man de obra. O sea, faltaban 7.000 persoas para poder abrir todos os negocios que en ese momento estaban en marcha. E había incluso unha iniciativa do presidente Zaplana de establecer convenios con países do Magreb para facer plans de formación profesional xa directamente cos traballadores chegados do Magreb, non con xente formada que chegara aquí porque non había. No Valmiñor temos problemas para recibir o aluvión. Sí, por suposto. Non digo de cualificación, que despois falaremos, de falta de personal. Sí, temos falta de personal. É un problema xeral de Galicia. Antes, cando falábamos que o turismo representa o 10% do Producto Interior Bruto de Galicia, este é un dato real, pero que produciuse recentemente o calor do Xacobeo. En Galicia houve unha transformación enorme da hostelería e do comercio pois nos últimos 10 anos, non? Do fenómeno do Xacobeo, que foi no 92 ou 93, que de pronto isto encheuse de xente que viña polo camiño, non? E ademais xente que vende, e despois un esforzo que hubo das institucións tamén de vender Galicia cara fora, de explicar como somos que éramos, non? Isto vai se manter no tempo, non? Entón, ese 10% está creando ese 10% de peso económico crea tensións porque non temos as infraestructuras, unha delas a laboral, a altura desa cantidad de demanda, non? Sin embargo, agora estamos en plena reforma educativa, por exemplo, no Valmiñor os ciclos formativos que se ofertan escasos,
e tradicionais, o ciclo formativo vinculado ao mundo da electrónica, medio e superior, e o ciclo formativo a administración de empresas, e etc. ¿no? Sí. Por exemplo, dende a CEBA, dende as institucións empresariais, botas en falta mellor unha presión sobre as institucións académicas, por exemplo, para promover, exixir, reclamar un ciclo medio, xa non digo un ciclo superior, polo custe, pero bueno, un ciclo medio de hostelería, de formación de, non sei, de cociñeiros, camareros. Si, aí había algún proxecto, non? De feito aquí en Panxón, non? No antigo, como era, Instituto Social da Mariña e tal, que parece que está bastante adiantado, e na medida que nos pediron opinión e apoio e tal, sempre o dimos, non? Ademais desas cuestións que de feito é un apoio un pouco pasivo, porque tamén estamos limitados nas nosas posibilidades, contactos, relacións, peso específico como organizacións. Nos na CEBA en concreto tamén tomamos algunhas iniciativas, non? De feito, este próximo curso en Baiona temos 2 programas de garantía social nos 2 institutos, un dirixido ao comercio e outro a hostelería, non? Casi foi unha iniciativa ao unísono coa dirección dos institutos pola nosa parte tamén, non? Están aprobados xa? Sí, os 2 están aprobados, pero uno o financiamos nós completamente. Quero dicir que nós estamos absolutamente comprometidos co tema porque o temos clarísimo, e ademais queremos apostar por a xente nova do Valmiñor. En este sentido, cal foi o papel do famoso plan de excelencia turística que rematou, bueno, por lo menos desde meu punto de vista, do punto de vista da xente de fora, rematou igual que empezou? Esa é unha sensación así, a mellor moi demasiado... Estas cousas sempre hai un triunfalismo oficial, ¿no? Pero bueno, un pouco tamén o que un espera do oficialismo, ¿no? Pero serviu de algo realmente para... Sí, por supuesto. Para min tuvo unha primeira enseñanza que obligou os políticos a sentarse a falar coa sociedade de que é o que hai que facer dos proxectos. E ali, pois claro, como estes cartos do goberno central e da Xunta únicamente podían liberarse sentando neste caso os empresarios a esa mesa de decisión, pois bueno, fomos chamados e participamos nesta cuestión. Entón, esta posibilidade de que o alcalde, que o concellal pois diga, poderíamos facer isto, gustaríame facer isto, e que teña que discutilo, e que ademais teña que ser aprobado por todas as partes sentadas á mesa, isto é un principio cultural básico. Marca tamén un antes e un despois de como a partir de agora haberá que facer moitas cousas. Iso non vai depender do plan de excelencia turística, senón que aquí temos que estar todos comprometidos. É unha sociedade democrática, isto non é que o político diga o que hai que facer, é que é necesario o apoio da sociedade real, dos agentes económicos neste caso, e noutros dos agentes sociais en xeral, para sacar adiante as cousas, senón as cousas non funcionan. Non hai así ninguna valoración xeral final sobre o que significou o plan de excelencia turística, ademais por papeleiras en los arcalles, que bueno, que non fai falta tantos plans de excelencia turística para facer iso, e sobre todo unha comparación co que se fixo en outros concellos do Estado español, como por exemplo Calviá, que foi Baiona, Calviá, e non me lembro que outro concello. Sí, había varios máis, sí. Pois, o mellor mirar que se fixo en Calviá, que, bueno, claro, están moito máis adiantados en plan turístico, porque é un municipio das illas de Mallorca, das Illas Baleares, entonces, bueno, mellor está máis adiantado, ¿no? Pero se hai algún tipo de valoración conxunta de todos os concellos, sí, sabes, vamos. Fíxate que o que dixen que para min era o primordial, o logro fundamental, era eso, o poder sentarnos todos a unha mesa para decidir, discutir e despois decidir o que queremos facer. Eso é fundamental porque supón o cambio cultural. Despois o outro que se fixo, que realmente foron 3 anos, donde entre as 3 administracións cada unha aportaba 50 millóns cada ano por 3, pois 150, 450 millóns en 3 anos. Realmente tampouco dá para moitas cousas, pero penso que ainda se aproveitaron os cartos. O casco bello de Baiona, pois bueno, es que foi enlousado totalmente, as baixantes, as numeracións, os rótulos das rúas, fixeron tamén cousas de instalacións de infraestructuras en praias, en fin, e vendeuse unha imaxe. De feito, estamos falando do famoso plan de excelencia, que quedaron moitas con o tinteiro, pois sí, evidentemente. Ao principio da entrevista comentabas, bueno, que hai un perfil da xente que ven, de tipo medio, etcétera.
Tamén tedes algún estudio ou referencia sobre o grado de satisfacción que a xente que ven ao mellor demostra, o sea, dos servicios que se ofertan? Antes comentábamos algo da formación que teñen pois os profesionais, non? Pero que o que pensan eles cando se marchan? O grado de satisfacción é alto? Que demandan? Sí, que lles gustaría? Cando falábamos antes de que para min, creo que é un dato obxectivo, que o turismo en Val Miñor ten un carácter familiar. Penso que con esa etiqueta pues entendemos moito tal. Eso nos remite a outra idea, que é un turista estable, repite todos os anos. Entón, hai un grado de satisfacción importante, ademais é xente que leva tempo vindo e que participa moito da vida cotiá no Val Miñor. Sí, hoxe sale, me parece que na prensa un estudio que dice que o turismo que ve o Val Miñor neste verán é un dos máis satisfeitos de todo o turismo que ven a Galicia. Non sei se está contrastado especialmente, pero sí que sabe. Que temos unha oferta moi interesante, non? Que temos, se o tempo acompaña, cando non acompaña é cando as cousas rechinan, pero cando o tempo acompaña é que temos é moi importante o tempo. Desgraciadamente é moi importante. Desgraciadamente. É aí onde non se ven actuacións claras, non? Sigue sendo importante quizá porque sigue primando, polo menos en gran parte do empresariado do turismo e en xeral nos políticos, a idea do turismo de sol, non? Claro, e estáse xogando con Praia América, por exemplo. Unha pregunta. Primeiro, felicitarte pola recuperación do pazo da casa do Deán de don Policarpo San, Policarpo de Mendoza. Perdón, Policarpo de Mendoza. Do Deán Mendoza, sí. E relacionado coa recuperación, coa posibilidade de que sin perder un edificio maravilloso se poida reutilizar, reconvertilo, revalorizalo, etcétera. Por exemplo, no Val Miñor hai aproximadamente sobre 40 pazos, casas grandes, en fin, de maior ou menor nivel. Sí. Sin embargo, por exemplo, o que se chama turismo rural moi escaso. Casi inexistente. Hai unha casa de turismo en Gondomar e unha fantasma en Campos. E unha, media fantasma en Campos, coas potencialidades que eso tería. Eso non serviría para romper esa dinámica de Praia América. Sí, o fenómeno do abandono das casas señorías en Galicia non só afecta ao Val Miñor. Coñezo creo que un pouco o tema este, e a verdade que por Galicia inteira atopas un pouco a mesma situación, non? Unha familia empobrecida, en moitos casos os propietarios históricos dos edificios, pero empobrecidos, que están moi apegados a esa propiedade e que viven alleos, empobrecidos e embellecida esa población propietaria, e viven alleos a cuestións económicas. É tamén unha das particularidades de Galicia, que posiblemente non se dá en outras comunidades. Temos unhas bolsas de poboación que vive con outra lógica allea a deste tempo. Non digo que sexa mellor. Sin embargo, a actividade do Val Miñor parece que demanda, non sei, Pampillón, Barreiro, Fontán, cousas preciosas, cantidad delas que hai, e que non se dé ese salto. Eso é debido a unha falta total de iniciativa individual, ou é que non son rentables, facer unha inversión en ese, porque a mellor era, ou é que hai outros moi rentables, ou é que o mellor a promoción política do asunto non é adecuada, non é a adecuada, non? Primeiro, esas propiedades non están no mercado, dito de outro xeito. Entón, bueno, ti podes estar interesado en ter unha idea, está ter os cartos, pero se non cho venden, é que o non estar no mercado é que eso non ten precio. E vos sabedes o que é en Galicia, que as cousas non valen nada hasta que aparece alguén para preguntar canto vale. Non tumes aquelo. Entón, sí. E un pouco pois sucede isto, non? Sí. E claro que hai xente,
máis cosas que se podían facer, recuperar moitos edificios, efectivamente sería unha oferta complementaria necesaria. Sobre todo para cubrir esos días, incluso Sí. que Días ou de chuvia que aparece de vez en cando no verán e que a xente realmente non sabe que facer. O turista non sabe a onde ir. Decía eu días e estacións, non? Estacións, sí, O porque... sea, rachar a estacionalidade supoño que é o gran reto que teñen todas as zonas turísticas, non? É un xeito, ademais, de vivir o turismo de outro xeito, valga a redundancia, non? No sentido de que bueno, eu un edificio este que falábamos antes do Pazo Mendoza, hoxe chamado Pazo Mendoza, eu non quise tocar absolutamente nada do exterior, e non o tocamos. Por que? Porque penso que esas cousas teñen un carácter, teñen unha personalidade, e o valor precisamente dela reside en saberlo conservar. Entón, quen participe, quen frecuente, quen viva nestas casas, ten que saber que se producen algunhas incomodidades, pero que o xeito do que se vivía, do que se vive, e do que a historia deste país, e iso é un valor en sí mesmo da nosa oferta turística, non? É o que somos, por tanto, é o que temos que vender. Eu non quería, que non nos queda demasiado tempo, tampouco quería que rematáramos o que estamos aquí un pouco falando sin que nos explicaras un pouco tamén que consiste o club este gastronómico que tedes no Pazo, con esta promoción de produtos, con as cenas culturais que o mellor moitas xentes desconoce e que creo que incluso eso rompen a estacionalidade famosa, quer decir que se realizan ao longo do ano, máis ben non se deben en verano nunca. Ten unha vertiente comercial que é activar en temporada baixa un pouco a cuestión, non? Pero ten tamén a outra, que é coñecer as nosas cousas, non? Os nosos produtos. A nosa idea era presentar un viño, un produto, unha conserva, un tal. Ademais, sempre gustábamos presentar o produto e o proxecto empresarial que hai detrás ou a persona que o fai posible, non? Que é un pouco na mesma idea de coñecernos mellor, de coñecer o que temos e coñecernos mellor, porque é a forma que temos de dar valor engadido ao que somos, é a forma de vendernos cara fora dende a calidade. Un pouco a filosofía do club gastronómico é esa. Podería haber outro tipo de iniciativas para romper a estacionalidade, e eu digo coa tremenda osadía da ignorancia, non? Por exemplo, temos unha universidade que está aí arriba, algún tipo de curso fora de temporada, de verán, non sei como están os circuitos das grandes axencias, non? Que sempre teñen turismos de terceiras edades, etc., que en outras zonas do Levante teñen unha importancia tremenda para esta época de estacionalidade. Que ideas poderíamos poder en práctica para romper a estacionalidade? Nós temos aí varios mercados naturais. O primeiro, para min, isto é discutible porque outros consideran que Portugal é o futuro, o turista portugués é onde hai que traballar e tal. Penso que para nós Vigo é o noso pulmón. Nós temos aí 300.000 habitantes e esos están a 10 minutos de calquera punto do Val Miñor. Ese é o noso principal visitante. Somos o paseo desa xente, a Alameda. Sin embargo, e seguindo co de Vigo e enlazando con algunhas declaracións, por exemplo, outro día o alcalde de Bayona decía que en Bayona había sitio para aparcar para todo o mundo. Sí. Ahora hai un problema. Centras, apuntas a traer a xente de Vigo hacia aquí, non só para vivir, sino tamén para pasar o día. O problema é que hai moita xente de Vigo que non ven porque non quere pasar polo funil da Ramallosa, nin quere ter problemas en Bayona para aparcar. Isto incluso os de Bayona mismo. Incluso os de Bayona mismo. Sí. Isto é dicir, hai sitio para aparcar, o problema do tráfico, como está a cousa? Sempre que a Bayona é que chegan moitos miles de vehículos, claro, por xe é difícil o acceso aos aparcamentos. En todo caso, tampouco os hai suficientes. Nos o que vimos pedindo, penso que esa debe ser unha reivindicación de todo o Valmiñor, que en Vilariño debe haber un acceso para achegarse a Bayona, non? É o mellor sitio. E funcionar como unha primeira circunvalación. A autoestrada resolveu algún problema deste tipo de xente? Non, de circulación interior non. Ningún, non? Non o resolveu. Meteunos xente de fora. E de comunicación con Vigo, porque está claro que cara a Pontevedra, cara a Ourense, e comunicación con Vigo... Eu penso que sí, depende de que zona de Vigo vayas, penso que de... Pero incluso García Barbón, Nudo de Isaac Peral e tal, esa zona baixa de García Barbón beneficiase tamén, claramente. Bueno, me parece que
No, eu que estamos a punto de rematar, vamos a deixar que Lino sí. faga a última pregunta. No, é que estuvemos vendo dificultades o e tema- vendo as posibilidades do turismo, non? E como IEN, desde logo, nós tamén temos ideas que aportar, non? Sí, por Algunhas suposto. cousas, non? Quer dicir e ademais con todo o que temos falado, eu creo que encaixa perfectamente, o sea, desde facer unha rota de petroglifos, que son monumentos que están aiolados, dos que nos falou outro día os Elois, non? Ou roteiros cicloturísticos, ou espacios protegidos pequenos, pero de bosque autóctono, como na Groba, como no Pego Negro, Os congresos. congresos, ou aí temos vistas panorámicas que na resubir a Groba en certos momentos que se ve toda a costa, etc. Ou turismo de arquitectura, o sea, unha ruta de palacios, vas a cualquier cidade e detalla unha ruta de pequenas cousas, non? E, é dicir, que hai unha cantidad de elementos que eu creo que ademais de todo que se poda estar traballando no sector pois da hostelería, que poñer en valor os recursos naturais e culturais sería complementario e ideal, non? Os elementos etnográficos que hai, os curros, os muiños, que están todos eles Esperando, verdad? Esperando. Parece que están esperando Sí, sí. que alguén veña e aproveite. Sí, Bueno, pero o mar, a pesca, as CIES, E as CIES, que todo, Estás que isto é unha maravilla que non temos. Onte pola tarde, onte pasamos o día nas CIES. Joder, decíamos eso, se isto tiveran en Cataluña, pero que o estaríamos vendo en Documanía, todo no canal Viajar, todos os días un reportaxe sobre isto, non? E temos aí, bueno, pues tampouco lle facemos moito caso. Bueno, non nos queda máis remedio que rematar esta conversa con Luis Carlos de la Peña. Simplemente temos que agradecerche que estés aquí con nós, porque o tempo está xa a punto, o segundeiro está correndo hacia as 11 da noite, que é nosa hora límite. Bueno, esperar que todos estes proxectos sagan adiante, esperar que todo isto que estamos falando algún día sexa realidade e que o Valmiñor realmente se convirta no que todos esperamos, polo menos un grupo de xente, pois estaríamos encantados de que pasara. Bueno, pois eu agradezo vos esta conversa e animarvos tamén pois un pouco porque isto xa é tamén a cristalización do que estábamos a falar, non? De que no Valmiñor pois estánse construindo cousas, van cambiando e que hai moita xente que quere aportar ideas e tal, que esta é unha sociedade plural e aberta. Eso é importante. Bueno, pues Boas noites.